Después, durante la sesión. Vale. No me encuentro en la base de la ley local, se competen específicos de investigación. No me por eso. Precisamente por eso es necesario que esa competencia, si estuviese en el artículo 22 o 23, sabíamos que en ese. Empezamos o qué? No, si estuviese en el 22 ya no había que delegar nada. Es que como no está claro, por eso la delegamos. ¿Entiendes? No, sí existe. La ley, el reglamento de bienes dice que las corporaciones locales tendrán la potestad de investigación, pero no te dice qué obra. Eso lo tienes en el reglamento de bienes. Pues no lo sé. ¿Y no lo cito el reglamento de bienes? En mi informe, seguro. Lo dudo. Está grabado, ¿no, Merch? Lo dudo muchísimo. Potestad de investigación. Tú lo sabes, las corporaciones locales tienen potestad sobre sus bienes y tienen la capacidad de reclamar. Hay un apartado, pero bueno, la ley de base, A ver. Pero luego para que son acciones judiciales. La alteración de la legislación jurídica de los bienes del mundo público. La alteración de la legislación. En el reglamento de bienes dice que las corporaciones tendrán la potestad de investigación de sus propios bienes. Y lo que no pone es qué órgano tiene. Entonces hay sentencias que dicen que el pleno es sentencias penales. Pero la que no se sabe el EDE es alteración. El EDE es cuando ya sabes cuando hay que alterar donde es dominio público. Eso es alteración, no es investigación. Bueno, tú pregúntame. No tengo el informe. Boas tardes a todos. Boas tardes a todas e a todos. Ábrese a convocatoria de pleno ordinario do 17 do 10 do 2025, donde a orde do día di o seguinte: a aprobación se procede da ata da sesión anterior. Algo que dicir? Nada. Punto número 2. Votos a favor? Se non hai votos a favor. Sí. Punto número 2. Tomar coñecemento da renuncia ao cargo de concelleiro. Este é o caso dunha proposta que se presenta ao pleno, que se presentou o 2 do 10 en entrada de escrito de renuncia do seguinte concelleiro: Iván Franco Camaño, pertenecente ao grupo político do DNG, presenta a súa renuncia, e por lo cal, bueno, entraría a seguinte, neste caso, que falta por chegar as credenciales que se piden á Xunta Electoral Central, de María Socorro González Otero. Algo que dicir? Non. Isto non se vota. Punto número 3. A aprobación se procede do Plan Provincial de Cooperación ás Obras, Servicios e Competencia Municipal Adicional 4-2025. A proposta é unha proposta extraordinaria que a Diputación acaba de facer por primeira vez, que é unha proposta dun diñeiro polo mesmo fórmula que se utiliza para os outros postos, que corresponde a Carnota, que é un posto adicional 4, que se chama, xa que son considerados postos o normal, o de sempre, o adicional e o de servicios sociais. E entón este considera-se pos 4.
é unha cantidade de 161.538,685 euros. Ao cal, propoño ao pleno o seguinte acordo: participar na primeira fase do Plan Provincial de Operación ás obras e servicios de competencia municipal Plan Único de Concellos, posto adicional 4/2025 da Diputación da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial afinada ao excepto que se indica a continuación. Gastos correntes 2025 do POS adicional 4, 2025, 161.538,68. En reducción de débeda ao Concello non pedimos nada, e o total é o total ese que acabo de dicir, a chega asignada ao POS adicional 4, 2025. Autorizamos as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e Tesorería da Seguridade Social, nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Algo que dicir? Sí, simplemente preguntar que vai dedicado para gastos xerais, porque non especifica nada a que vai dedicado estes cargos, para umbrales e para o que é. Principalmente ao lixo, o desfase de lixo que temos de... Eu creo que eso debía haber especificado para que na certificación non haber problemas. Pero entendo tampouco que non hai segunda fase. É dicir, podía estar dedicado a gastos correntes, a reducción de débeda e a investimentos financieramente sostibles nunha segunda fase. Non? Entendo que aquí non hai necesidades, este Concello non ten necesidades ninguna, e, polo tanto, non se dedica nada a obras, nin a nada das necesidades que ten o Concello. Nada máis. Partido Popular? Nos vamos a estes. Ben, votos a favor? Abstención? Hola, Quiro, boas noites. Bueno, vamos. Sabíamos que viñas polas paxadeiras, pero... Sí. Vete para aquí, para aquí. Punto número 4. Aprobación inicial. Se procede da modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa por recollida domiciliaria de lixo ou residuos sólidos urbanos. Bueno, isto é basicamente sabemos que Europa no 18, por certo, a Europa que había naquele 18, no ano 18 do Partido Popular, pois fixo unha como se chama, unha directriz ou directiva a todos os membros países membros de o lixo que se paga ten que pagar lógicamente a tasa do consumidor, os veciños e as veciñas. Eso foi dirixido a todos hasta abril deste ano para regularizar. Xa se avisou naquele momento en Europa que se iba a traer todo o problema aos veciños e as veciñas, aos concellos, basicamente, e así é. Agora, en todos os sitios, pois, a maiores, a nosa Xunta de Galicia, pois, sube o canon de Sogama de 88 euros a tonelada a 108 a tonelada, o sea, ainda maiores. O sea, que entre que invita a Europa a pagar a festa a todos a medias e a nosa Xunta, pois agora os concellos estamos afogados, basicamente, nesa cuantía, porque estamos falando que estábamos pagando 360.000 euros, non? E pasamos a pagar 600.000 euros aquí en Carmen. O sea, basicamente casi o doble. Bueno, non nos queda máis que pagar a festa a medias. A medias non, pagar os consumidores. E fixamos a modificación da nosa ordenanza para equiparar as liquidacións, que nos significa que, xa digo, cando chegamos nós aquí no 19, concretamente, pagamos 19.000 euros ao mes. E agora mesmo pagamos 51.000 euros ao mes. E con esta ordenanza que tiñamos, pois claro, non cumprimos, e aquí non cumprimos fiscalmente. Aún non, ainda non.
temos que cumplir, estamos obrigados, porque a Con esta ainda non. ainda non cumprimos de todo, ímolo ver, claro, como acabamos o ano que ven, porque isto é para as tasas do ano que ven. Quero dar alguma explicación máis, porque hai unha modificación, ou o señor Sí, a ver, no, o que facemos con esta ordenanza é cubrir os custos que tiñamos antes da última modificación de liquidacións da Mancomunidade, pero como está en litixio o acordo, Claro, ese é outro problema, que por seguridade xurídica, que podemos facer? Cubrir o que estaba seguro do custo. Probablemente haberá que revisar tempo despois. Respecto á copia da ordenanza que recibechedes, había un erro nas altas e baixas cando se produzan no transcurso do ano. Serán prorrateadas por trimestres, incluindo altas e baixas, incluindo o trimestre no que se producen. Na versión que tiñades había unha incongruencia, por un lado ponía que serían incluídos, por outro excluídos, quedou unha parte da ordenanza antiga que corriximos. A modo de dato, pois unha vivenda unifamiliar, unha casa, pasa de pagar 2 semestres de 37, 74 euros, que era o que se viña pagando ahora, a pagar 98, 28 euros máis ao ano. Eso a modo de vivenda. Despois fixamos algunhas correccións que nos pareceron tamén moi interesantes, que non estaban na ordenanza, que é porque non se daba tamén naquele entonces, no 12, cando o goberno anterior aquí do Concello fixo a última revisión, do 2012, non se daba o caso, non podían facer, non se daba o caso os complexos turísticos estes, que hai complexos turísticos por de 3 cabañitas e hai menos de 10, non é lógico que pague igual o de 3 que o de 10. Entón faise por superficie, maiores de 200 metros e menores de 200 metros. Esa. Si habías bebido, esa, si non aquella. Ese é o cambio máis básico que facemos. Algo que dicir? Sí, varias Bastante incómodo, porque son cousas que non se competen a nós, pero bueno, hai que estamos facendo. Desde a nosa subir ou non as tarifas é competencia nosa, non é competencia ninguén. O que non é competencia nosa é precisamente calibrar o custo deste servicio, non? E o custo deste servicio se ven dilatando no tempo, e os que o saben, dilatando no tempo, acabou o contrato e Fomento é o que marca o custo. Ao final, nos marca o custo unha empresa privada, precisamente pola inacción que tuvemos na Mancomunidade de non estar a tempo e non resolver o contrato no seu día, e non sacar unha nova licitación, co cal o custo temos esa incerteza e tal. De todas maneiras, estou de acordo ca lei europea ou non estea, entendo que estas modificacións sí que varían, porque no informe se di que non varían económica, non implican variacións económicas. Joder, estamos subindo e o custe para un concello sí que varía implicacións económicas, por lo tanto, creo que é necesario un informe económico a parte do informe técnico financiero que hai. E por outro lado, tomando en base, tomamos como base 2024, a verdade é que vamos un poquinho atrasados, porque estamos no 2025, hai uns presupostos aprobados para o 2025, e todos xa temos unha cifra para o 2025 para o tema do IVA. E esa sería, creo eu, que sería a referente para o 2026, que é cando se vai aplicar esta ordenanza. Por outra parte, creemos que hai unha desproporción en moitos aspectos, sobre todo con algunhas especies locales, que pagan máis un local que unha vivienda, un local que apenas o mellor non ten absolutamente nada de lixo e nada. Eu creo que hai que estudiar un pouquinho máis o tema. Nós, desde logo, tal como di o informe económico aquí, se recadan 352.000 euros e por o gasto do 2025, que xa está acabando, temos 620. É dicir, por un lado, non cumple absolutamente a pretensión da lei citada no informe e creemos que a suba é desproporcionada, cando
precisamente dicir, ten culpa da mala xestión que levou a mancomunidade a esta situación, non? E que nos impoña, repito, a fomento que nos impoña o custe do servicio, tampouco é unha, digamos, punto fixo no cal debemos, senón que espabile a comunidade, que ainda non fixo liquidación ninguna este ano, non? Pois que a paga, que nos diga os custes e aí traballar. De 71 ou 74, non sei por que 74, pero bueno, eu tiña de 2012, as cifras de 2012, pasamos a 98, un veciño. Pero, por exemplo, hai despachos profesionais, oficinas, non sei que lixo genera, a verdad, e que se lle aumenta hasta 165, depende da superficie, non? 120, 165 parece un pouco excesivo. Eu creo que había que mirar un pouco máis, talleres, almacéns e tal, de 120 pasa a un máximo de 275, é máis do 100%. De hotéis, hostais, camping e tal, hai unha horquilla entre 240 e 680, cando antes eran 360. Non? Tamén lle chega. E logo, bueno, eu entendo que canto máis extenso sea isto das superficies, está ben, pero hai que cambiar algunhas cousas máis. Desde logo, non estamos de acordo con esta subida hasta saber os costes e, polo menos, que, bueno, que a mancomunidade nos dé unha referencia do cal vai ser o custe, xa sabemos, pero nos parece unha barbaridade. E aquí non está contemplado ainda o que lle debemos de intereses á mancomunidade. Por lo tanto, non vamos ao cambio. Partido Popular. Nos vamos tamén ao ser desproporcionado do incremento. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. 6, non? Pasamos ao punto número 5. Delegar se procede ás competencias do Pleno no alcalde. Potestade de investigación. Eso tamén a mellor que o explique o señor secretario, porque é un tema xurídico. Ben, basicamente a potestade de investigación atribúese ás corporacións locais en xeral, na normativa non se aclara se o pleno ou o alcalde que non ten atribuída. Hai opinións doctrinais para as dúas opcións, sentencias judiciais, e, polo tanto, para ter seguridade xurídica, traemos o punto para que o pleno delegue no alcalde, no seu caso, a potestade. Se a potestade fose interpretada como do alcalde, non tería maior consecuencia, e se fose do pleno, pois estaría delegada ao alcalde. En todo caso, a consecuencia que o alcalde é quen vai iniciar e resolver os expedientes de investigación. A potestade de investigación basicamente trata de ver se un ben hai dúbidas de que sexa municipal, pois investigar, abrir un expediente, recabar probas e resolver sobre a súa titularidade. Isto é. Está para delegar a competencia de investigacións de bens de dominio público. Sí. A súa investigación sería a propia... Sí, os bens de dominio público son imprescriptibles, inembargables, inalienables, o sea, en calquera tempo podemos facer a investigación se son de dominio público. Se fosen de carácter privativo sería un ano que teríamos. Algo que dicir? Sí, entendo todas estas razóns que dis, pero se hai esa dúbida, para que traer ao pleno unha delegación que... Seguridade xurídica. Seguridade xurídica. E que seguridade xurídica ten? Porque, vamos, a investigación, cando o resolver o alcalde, por que non resolve o pleno? Porque o alcalde pode investigar, estamos delegando a investigación. Entendo que ten que pasar por pleno. Eso, sí ou sí. Sí, o tema da alcalde é indelegable. A deberes públicos, non sei o apartado L, ademais digo ben o apartado terceiro, que é indelegable. Alteración. Alteración, bueno, pues lo eso que é, máis que unha alteración. Ahora, desea desafectación e afectación.
mutación de Entendo que para un proxecto ou calquera cousa que ven de dominio público, entendo que hai, bueno, xa se escribe e todo eso. A miña pregunta ao alcalde é, para que? Que fin último ten esta delegación? Bueno, pois cumplir que acaba de dicir o secretario. En concreto, que hai aí? Porque facer unha delegación en xeral non me ten moito sentido, se non hai un motivo, se non hai un fin concreto. Eu quería que me respondera, porque eu entendo que hai asuntos neste Concello, pois que dirimire... Tan sencillo como usted sabe o que hai xa. O sea, unha apropiación indebida dun patrimonio de todos e de todas, neste caso pode ser un camiño, pode ser o que sea patrimonio de todos e de todas, pois ter esa delegación xa coberta para actuar. Tan sencillo como es. É dicir, usted quere os poderes da Santísima Iglesia para registrar bens a nombre público. Esa é con xurisprudencia. No, va a defender. Xurisprudencia, perdona, se hai alguna calquera cousa, sí, calquera cousa tamén pode, a persona afectada tamén pode ir á justicia, e é a justicia o último que queda aquí. Ahora, non me acaba de responder. Cal é o motivo concreto? Non te acabo de responder, é eso. Se hai alguma cousa que temos... Había un expediente que iniciamos pola alcaldía e como non tiñamos a seguridade de que fose competente, por eso facemos isto. Que xa hai cousas, sí. Entón é unha cousa concreta. É dicir, Bueno, é para calquera cousa, pero... Desde logo, non creo que o Pleno deba dar competencias para que se cacique. Cuidado, como yo é moi xusto, que para que o alcalde decida se un ben é público ou non é público, non me parece que. Eu creo que ten que ser a justicia que diga se un ben é público ou non é público. Nós xa consideramos que é público, xa consideramos, e iso con eso adiantamos... Entón, estás falando xa algo concreto, consideramos que é público. Pero que? Non, digo o caso que sea. Hai o caso que sea. Caso que sea, se é público, consideramos que é público, porque senón non actuaríamos. Cando temos dúbidas de que se sea un non público, cando actuaríamos a justicia, claro, investigamos. Nós, por a nosa parte, desde logo, non podemos dar esa. E creo que, ademais, o apartado L digo é claro que non é delegado. Sentimos moito. Non estamos de O acordo. noso voto vai ser favorable para a investigación. Sí, para a investigación, sí. Bueno, ten que resolver, está dicindo tamén. Sí. Está para resolver tamén. Agora, Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Punto número 6. Adhesión, se procede á Central de Concentración da Federación Española de Municipios. Acordo corporativo de adhesión á Central de Contratación da Federación Española de Municipios. A Federación Española de Municipios e Provincias, por acordo da súa xunta de goberno do 28 de xaneiro de 2014, aprobou a creación dunha central de contratación ao amparo do previsto na disposición adicional quinta lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, conforme a redacción dada á mesma polo artigo 1.35 da lei 27/2013 do 27 de decembro de racionalización e sustentabilidade da administración local. A central de contratación da FEM rexese por disposto os artigos 227 e seguintes da lei 9/260 de 9 de 8 de novembro de contratos do sector público. Segundo, o Concello de Carnota está interesado na utilización da central de contratación creada pola FEM. En consecuencia, tendo en conta o disposto no artigo 228, referido á lei 9/2017, e sendo de interese para esta entidade a utilización da central de contratación da FEM, propoño ao Pleno do Concello de Carnota o seguinte acordo. Primeiro, adherirse á central de contratación FEM a fin de poder contratar as obras, servicios e suministros que oferte, de conformidade ás condicións e prezos que se fixen nos correspondentes contratos ou acordos marco que se suscriben entre a devandita central e as empresas adjudicatarias dos mesmos. Segundo, axustarse ao establecido no Regulamento de Funcionamento da Central de Contratación da FEM
aprobada pola Xunta de Goberno Local da FEN, 17/7/14, e modificado en data 21/12/21, en concreto nas cláusulas referentes ao ámbito de aplicación, funcionamento, dereitos e obrigacións das entidades locais. Terceiro, remitir o presente acordo á FEN para os efectos oportunos. Algo que dicir? Non, é que non sei se había xa unha accesión en que se arreglaron, tamén, xa existía. A FEN non, FEGAN ali. A FEGAN, non é duplicar, non é o mismo prácticamente. No, isto máis ben é para dinheiro cando ven de Europa, pois é moito mellor haber ese tipo de contratación que a da FEGAN. Por economía de escala podemos hacer, Economía de escala. adherirnos A todo canto. Partido Popular, votos a favor. Punto número 7. Conceder, se procede, a persoal municipal a compatibilidade coa actividade privada. No caso, bueno, se dá ahora como traballadora, o caso presenta unha solicitude para, bueno, por dispor das horas de traballo de aquí do Concello, pois, poder atender esa media xornada, que creo que é que dan de máximo, non? Media xornada, máis, na súa vida privada. O acordo é recoñecer a doña María José Lago Freire a compatibilidade co exercicio da actividade comercial en xornada de tarde, por entender que se cumpren os requisitos requeridos pola Lei 53 do 84 de 26 de decembro, de incompatibilidades do persoal ao servicio da administración pública. Inscribida no acordo do Pleno, polo que se recoñece dita compatibilidade para desempeñar actividades privadas no correspondente ao registro do persoal. Notificar o acordo se toma ao interesado. Algo que dicir? Votos a favor? Votos a favor? Ben, con isto pasamos á parte de control, que son dar conta das resolucións do alcalde desde a última sesión ordinaria e robos e preguntas. Algo que dicir? Algo que dicir, Partido Popular? Vale, pues moitas gracias a todas e a todos. Sí, bueno, se me deixas un robo, Un robo, non é? Cos plenos, deixas a ver, sean puntuales, e, bueno, Ya. evidentemente que se dice, pero deste nin se Eu dejou, vou- nin de cambios, nin non de sei. nada, e hai unha data marcada por este Sí. pleno para o pleno, por lo tanto, Non sei a explicación exacta, non, non sei. esta que dala antes, unha hora. Ahora xa está. Sabíamos por información da Diputación que iba a salir un post-CAT. Non dábamos crédito, pero dixéronos, sí, vai haber un post-CAT. Entonces, parecíanos viable esperar por o post-CAT para non facer tipo un pleno extraordinario na mesma semana. Por que non? E a facer todo no mesmo pleno. Home, porque non, xa, pero nós tamén miramos pola economía do Concello, claro. Vale, boas noites e moitas gracias. É difícil llegar aos comandos.